Imos coa información deportiva. Hoxe, máis de 1000 rapaces dos colexios de Ribeira participaron na tradicional proba de cross de xogade, un evento que reúne a centos de mozos para demostrar a súa destreza e amor polo deporte. Este ano a cita conta cunha increíble participación, con 2500 rapaces da comarca do Barbanza, distribuídos en 3 xornadas deportivas que teñen como obxectivo promover unha actividade física segura e divertida para os máis pequenos. Un ano máis estamos aquí en este complexo deportivo A Fieiteira na Peleteiro de Ribeira, pois bueno, para celebrar outra vez outra proba, un ano máis, como dixen, outra proba do que é o cross de xogade. Este ano, como ano, temos máis participación. En total son 2500 rapaces que están todos os colexios da comarca do Barbanza, que están respondendo, como sempre, moi ben a chamada de xogade para que os rapaces, bueno, pois teñan unha actividade deportiva arreglada e que poidan facer con toda a seguridade, como é en este caso. Entonces hoxe temos aquí unha proba solamente para os colexios do Concello de Ribeira, que están apuntados 1066 rapaces. Ademais da proba de hoxe, hai moito en xogo. Este evento forma parte dunha serie de competicións deportivas que se desenvolven ao longo do ano en toda Galicia e que engloban 15 modalidades diferentes como baloncesto, voleibol, balonmán ou xadrez. O ano pasado foron máis de 13.700 os rapaces que participaron nas actividades de xogade e este ano non se agarda menos. O organizador explicou que, debido ao aumento de participación, decidíronse a dividir a proba en 3 xornadas para garantir que todos os rapaces poidan competir de forma segura. En total son, o que é a comarca do Barbanza, 3 xornadas. Empezamos o ano pasado a distribuílas en 3 porque foi tal o volumen de xente que se nos apuntou que é imposible que metamos aquí 2500 rapaces a ver. En total son 3, que é a da Pobra do Caramiñal, hoxe a que estamos celebrando xa aquí en Ribeira e a de mañán que tamén vamos a celebrar aquí en Ribeira. Pero bueno, isto non só pasa no comarca da Barbanza, bueno, nós, o que é a agrupación das Rías, pois, o seu desenrolo que ten a nivel deportivo é dende Malpica, chegamos a Malpica, son 34 concellos, baixamos por toda a Costa da Morte, Rías Baixas hasta Ribeira, Padrón, bueno, todos os concellos que ten. Tamén estamos vendo un aumento enorme no que nas competicións de xogade da Secretaría Xeral para o Deporte. Con decir que o ano pasado tuvemos 13.700 participantes en total en todas as actividades que estamos tendo. A xornada de hoxe daba comezo ás 11 da mañá e rematou en torno á 1 da tarde. O evento contaba con 8 categorías, nas que os mozos e mozas competiron en distancias que varían dende os 500 metros para os máis pequenos ata os 1500 metros para os cadetes. A proba que se vai a realizar é por edades, dende a categoría Benxamín, que son de 7 anos, hasta a categoría cadete, que son 14 anos, e desenrolan distintas distancias. Os alevin van dos 500 metros, despois os alevin xa suben aos 800 metros, os infantiles aos 1200 metros e os cadetes aos 1500 metros. Son en total 8 categorías e en total 8 carreiras que intentaremos empezar ahora que nos están chegando xa todos os colexios sobre as 11 da mañán e rematará sobre a 1 da tarde. E bueno, temos un día espléndido, din que iba a facer moito frío, aquí estáse que a mí xa me está sobrando o chaquetón e bueno, Galicia, dá gracias así. O deporte escolar segue crecendo e o éxito desta xornada demostra o compromiso e a ilusión dos rapaces, das familias e dos organizadores para continuar facendo deste evento unha tradición cada vez máis grande.